segunda edición de O Ramo Cóntache. Especial Día do Agarimo. Pois é un día no que escribes cartas para decirlle que lle pareces aos demais ou ser o teu amigo, pois dicir canto queres, como expresar sentimentos. Pois o Día do Agarimo é para min como un día de expresar a amizade e o que sentes por unha persoa. A ti, Jenny? É como escribes unha carta á persoa que queres e expresas canto queres e o importante que é para ti. Vos deixamos cos mellores momentos do Agarimo.